Se vos digo Hack and Slash, Capcom e PlayStation 2, seguramente o primeiro no que pensedes sexa a franquía Devil May Cry. E con razón. Pero hai outro que tamén é parte importante da historia de Capcom desa xeración e que conta con raíces ben fortes no Xapón na súa ambientación. Saúdos de Iago Gordillo, isto é un día un xogo. Hoxe volve Lara, a nosa compañera do Recuncho, a pasarse por aquí por un día un xogo. Boas, Lara. Saúdos, Iago. Hoxe veño a contarvos un pouco dun xogo que disfrutei moito xa hai uns cantos anos. Alá a principios dos anos 2000 tiven eu a miña etapa de xogar o Hack and Slash e Capcom tiña varias franquías importantes neste xénero. Unha delas era a franquía Onimusha. Hoxe vou vos falar do terceiro xogo da franquía, que é o primeiro que eu xoguei, Onimusha Demon Siege. Antes de empezar a falar desta terceira parte, dicir que a franquía Onimusha garda máis paralelismos cos Devil May Cry. Tamén bebe do Resident Evil como fonte inicial. Desta vez, a idea sería facer unha especie de Resident Evil 1, coa súa mansión e demais, pero de ninjas. Este proxecto ia inicialmente dirixido para a Nintendo 64 DD, pero o que finalmente resultou, o primeiro Onimusha, Onimusha Warlords, saiu para PlayStation 2. Son xogos que intentan seguir e adaptar as tres dimensións o camiño marcado polos beat'em up dos 90 como Cadillacs and Dinosaurs ou Captain Commando, por citar dous exemplos de Capcom. O que quere dicir que son xogos que son bastante lineais no que se refire ao deseño de niveis e que o avance consiste principalmente en ir acabando con hordas de inimigos. Onde nos sitúa esta terceira parte, Lara? A historia comeza no ano 1582, con Samanosuke Akechi, un guerreiro samurái elixido polos Oni, unha antigua raza que lle otorga un guantelete con poderes para poder derrotar aos Genma, unhas criaturas demoníacas que se unen a Oda Nobunaga para intentar dominar Xapón. O interesante deste xogo comeza cando Samanosuke é enviado ao futuro, ao París da nosa época, que está sendo atacado polos Genma, que viaxaran tamén no tempo. Ali atópase con un policía, Jean-Jacques, que un momento despois de conocerse é enviado ao Xapón da época de Samanosuke, onde tamén se lle conceden poderes Oni para poder loitar contra os Genma no pasado. Así, vamos alternando no xogo diferentes personaxes e diferentes épocas, dándolle unha increíble variedade. Un detalle moi salientable nestes xogos é que ten moitísima importancia o cine. Para a personaxe de Samanosuke, que xa salira no primeiro Onimusha, escolliuse como modelo a un actor real, o actor xaponés Takeshi Kaneshiro. E o mesmo pasou no caso de Jean-Jacques, que o que sirve como modelo é o célebre actor francés Jean Reno. Ambos actores non só deron o seu aspecto, senón tamén a captura de movimento e as voces para o xogo. Jean Reno viaxando a Idade Media. Por que será que non me sorprende? Curiosamente, unha das cousas polas que este xogo é moi recordado non é o seu gameplay, senón unha espectacular intro de case 6 minutos que aínda hoxe, casi 20 anos despois, segue sendo impresionante. Con un traballo de varios meses, para os movementos de combate desta intro recurriuse a captura de movimento e as pelexas foron coreografiadas polo actor e artista marcial Donnie Yen. Quen dixo que non se podían misturar samurais, león o profesional, viaxes no tempo e acción sen parar? Pois vendo as imaxes sí que ten unha cinematografía coidada na acción. Notase que estábamos en plena época de efervescencia de estética Matrix tamén. Con que te quedas deste xogo? Unha das cousas que máis recordo deste xogo é cando a acción se traslada a París. É un dos primeiros xogos dos que eu teño recordo nun lugar real e foi moi emocionante poder moverte por lugares moi famosos da cidade. A acción do xogo lévanos a lugares de París tan distintos como son o Arco do Triunfo, Notre Dame, as catacumbas ou despois de que os protagonistas se dean un pequeno viaxe en coche, Mont Saint-Michel. Graciñas, Lara. A día de hoxe, esta terceira parte quedou na PlayStation 2 e PC sen ningún tipo de revisión. Pero tedes o primeiro Onimusha remasterizado para Switch, Steam, PlayStation 4 e Xbox One.
Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Reconcha Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, necesitamos a túa axuda. No Patreon podes contribuir a cambio de escoller contido, aparecer nos créditos e máis recompensas. Se estás véndonos no YouTube, tamén axuda a que nos deixes un like e que te suscribas. Mañá, outro xogo.